Damos comezo a xeira da tarde desta xornada do sábado e, como xa comentara pola mañá, temos que facer un pequeno axuste por mor da ausencia dun dos ponentes, Javier Luaces, de maneira que a conferencia sobre Moimenta Enterrada, que originalmente iba a durar media hora e sería impartida por Carlos Rodríguez Rellán, e será impartida parcialmente a coro entre Carlos Rodríguez Rellán e Ramón Fábregas. Realmente vou facer unha pequena, espero que pequena, introducción ao que sería o contexto en concreto do chan do Cerqueiro, da Idade do Cobre, polo tanto, no noroeste, e logo a parte interesante irá a cargo, e ademais con aparato gráfico, irá a cargo de Carlos Rodríguez Rellán. Ben, sen máis dilación, damos comezo logo a esta conferencia. Quizáis nunha das mellores, según o propio autor, sería a mellor novela, sería a súa mellor novela, falo de Vargas Llosa, en Conversación en la Catedral, un dos protagonistas, Santiago Zavala, se fai unha pregunta que, basicamente, en que momento se jodió Perú? En que momento se jodió el Perú? Exactamente di. Por que comento isto? Traio a colación esta frase, porque ten algo que ver con unha cuestión que o por qué o como cambian as cousas, as circunstancias. No caso do protagonista da novela de Vargas Llosa, é unha nación que é o Perú, e tamén a súa propia vida personal. Me gustaría comentar algunhas cuestións en relación co período que ten lugar aproximadamente entre os finais do cuarto milenio antes de Cristo e os mediados, aproximadamente, os séculos centrais do terceiro milenio. Este é un momento no que se produce uns cambios, se rexistran algúns cambios climáticos. Isto é algo que ten sido comentado maiormente por un colega do campo da edafoloxía, Antonio Martínez Cortizas, que plantexaba que, precisamente, cara aos finais do cuarto milenio, se tería comezado a producir un proceso de lixeiro, acentuado, rápido, enfriamento, tamén anunciando un período no que houve etapas nas que se suceden cambios no que se refire ás condicións de humedade, ademais dese enfriamento, habría bastantes modificacións entre uns períodos e outros polo que atinxe as condicións de humedade. Hai que pensar unha cousa, e é que este fenómeno climático que ten lugar, como decía, a finais do cuarto milenio, non hai que velo como a causa única e a causa última de algúns dos cambios que acontecen nesta etapa no noroeste, porque esas alteracións de tipo térmico nas condicións de humedade van aliadas ás consecuencias do asentamento dun tipo de economía que é a economía produtora. É dicir, o modelo agropastoril, que no noroeste se inaugura probablemente a comezos do quinto milenio antes de Cristo, e que se vai desenvolvendo dunha maneira bastante paseniña ao longo do quinto milenio, de boa parte do cuarto milenio antes de Cristo, comeza
experimenta ao longo dese período un proceso de desenvolvemento que se aprecia bastante ben nos rexistros faunísticos, nos rexistros botánicos dos xacementos cara a transición entre o cuarto e o terceiro milenio. Básicamente, o que temos son evidencias dunha agricultura moito máis diversificada, dunha gandería tamén máis desenvolvida, e isto ten unhas consecuencias importantes polo que a contorna se refire. Os cultivos e os pastos demandan a apertura de áreas que previamente estaban cubertas polo bosque. Entón é moi posible, e así o temos plantexado, que as modificacións de orde climática e a acción humana sobre a contorna coincidan e se retroalimenten unhas ás outras. E é posible, entón, que esteamos durante esta etapa asistindo a unha significativa incidencia humana no medio ambiente que posiblemente estea detrás, por exemplo, de algo que podemos observar na localización de Chan do Cerqueiro e de moitos outros sitios que se moven nesta etapa. E é que esa tendencia a ocupar zonas máis baixas do territorio. Se comparamos a distribución dos túmulos, ou as maiores, concentracións de túmulos no Barbanza, vemos que estas se dan nas zonas altas da serra, mentras que Chan do Cerqueiro está claramente nunha zona baixa, e outros sitios que se poderían correlacionar desde o punto de vista arqueolóxico con Chan do Cerqueiro se encontran mesmo na propia liña costeira. Isto ten que ver posiblemente coa existencia por unha banda dunha certa presión sobre os recursos inducida tanto pola esa acción, esa modificación medioambiental inducida por estas sociedades humanas, como tamén pola competencia, a existencia de competencia por determinados recursos, polo control de determinadas rutas. Neste sentido, Chan do Cerqueiro é un bo exemplo tanto da procura dun certo control visual sobre a contorna como pola súa ligazón, como pola súa asociación con rutas, con zonas de paso, con claves de paso, concretamente no tránsito entre o que sería a Ría de Noia e a Ría da Arousa. E unha cousa que despois Carlos abundará, comentará, que atopamos é un horizonte doméstico moito máis visible. Coa anterioridade a esta etapa de finais do cuarto milenio e de comezos do terceiro milenio, temos bastantes evidencias das construcións vinculadas á morte e aos mortos. Pero moi poucos indicios da xente que construía esas mámoas concretamente, esos túmulos megalíticos que encontramos en tantos sitios do Barbanza. En cambio, agora comezamos a ter máis evidencias da ubicación dos espazos domésticos. Ainda que debería correxir isto e dicir lugares de concentración da xente, porque non sempre podemos asegurar que esteamos diante pura e simplemente de lugares de habitación. Noutros casos, e non sería agora cuestión de tratalos, temos a impresión de que estamos diante de como puntos de encontro. Algúns deses xacementos con unhas cerámicas moi peculiares, as cerámicas chamadas de tipo peña, profusamente decoradas, non está tan claro que sexan realmente simples poboados, simples lugares onde a xente habitaba, senón que dá a impresión serían lugares onde de cando en vez a xente
se xuntaba ao marxe de que houvese xente vivindo, alguna desa xente vivindo dunha maneira permanente ali. É dicir, temos unha xente que posúe nestes momentos, que estamos a falar dun período que se denomina a idade do cobre, con certa falsedade, porque temos moi pouco cobre nesta época. Pero digamos que isto é unha concesión a períodos que están definidos e con moito cobre noutros lugares da Península Ibérica e noutros lugares do mundo. E temos a impresión de que estas xentes da idade do cobre, do noroeste, estas xentes que, por exemplo, se nos amosan en Chan do Cerqueiro, posúen unha visión do territorio dotada de centros referenciais, quizáis con certas connotacións simbólicas, sociopolíticas. E quizáis un período, e aquí iríamos, antes falei de ese desenvolvemento do modelo agropastoril, dunha economía moito máis desenrolada, dunha agricultura máis sofisticada, unhas xentes máis asentadas. Digamos que este é o lado, bueno, temos a metalurxia do cobre, rara, pero tamén presente, novas tecnoloxías, polo tanto, isto que agora tanto se fala, as novas tecnoloxías xa tiveron o seu papel tamén nesta época, nesta encrucillada entre o cuarto e o terceiro milenio. Digamos que isto sería o lado brillante, pero logo tamén hai que mencionar o lado oscuro. E o lado oscuro pasa, por exemplo, pola verdadeira pola modificación dos hábitos funerarios. Neste sentido, me refiro á oscuridade no sentido de que nos resultan moito máis opacos aos arqueólogos percibir os costumes funerarios destas xentes. Hai unha tendencia a abandonar o enterramento monumental a partir desa encrucillada entre o cuarto e o terceiro milenio. E logo despois hai outra cousa que aquí, outra cousa oscura, pero xa non é oscuro no sentido de opacidade, sino oscuro no sentido de mal asunto. E a que me refiro? A violencia. A violencia non é algo que se invente, a violencia intraespecífica, é dicir, a violencia dos humanos contra os humanos non é algo que se invente agora. Non se inventa nen tan sequera probablemente no Neolítico, ainda que sen dúbida se acentúa. Pero o que sí podemos decir é que temos máis evidencias desa violencia. E esas evidencias as temos nalgúns sitios, non aquí en Galicia de maneira directa, pero noutros lugares da península, noutros lugares de Europa do mundo, coincidindo coa existencia de xente que morre ou con feridas producidas por golpes, por flechazos. E aquí temos unha evidencia indirecta que aquí está moi ben documentada, ademais en Chan do Cerqueiro. Estás facendo spoilers. Vale, xa acabo. Que son a importancia da manufactura de puntas de flecha. Nun momento, e xa non vou falar máis, prometo, nun momento en que, precisamente en parte por esa maior incidencia sobre a contorna destas comunidades prehistóricas da idade do cobre, a caza está perdendo importancia. E, sin embargo, temos en moitos xacementos desta época unha importancia grande da manufactura das puntas de flecha. Por tanto, unha acentuación, un incremento da visibilidade, polo menos, da violencia entre os grupos humanos. E é neste contexto de dun cambio climático, dun desenvolvemento socioeconómico, dunha maior fixación no territorio, deses cambios nos rituais funerarios, desa maior conflictividade no que hai que entender fundamentalmente o xacemento de Chan do Cerqueiro, así como Coto de Espiño xa nos leva xa a unha época protoestatal, xa non estamos metendo na ida do ferro, iso xa son outras cousas, e xa calarei antes de que se me supleve aquí Carlos. E cedo a palabra ao meu colega. Moitas grazas. Boa tarde a todos e a todas.
como sempre, de rigor, teño que empezar dando as gracias a Víctor Barbeito e, bueno, Concello Boiro, o Centro Arqueolóxico de Barbanza, por invitarnos, aunque realmente nos casi que estamos impostos, non? Porque, como poden ver incluso nos logos que están aí na portada, pois, o Centro Arqueolóxico e Víctor en concreto pois, son parte integrante do equipo de investigación, non? No que está levando a cabo a excavación destes xacementos e outros tantos que estamos tamén a excavar. Polo tanto, digamos que é un agradecemento doble, non? A súa participación, a deixarnos participar aquí e tamén a súa participación no proxecto, que é valiosísima, non? Imprescindible para poder leválo adiante. Realmente tocoume unha hora intempestiva. Por fortuna, como poden ver, hai moitísimos autores. Esta presentación, aunque subimos eu a Ramón a defendela, é a obra de unha labor conxunta de moita xente. Casi toda está presente aquí, polo tanto, hai polo menos unhas 15 ou 16 personas que non se van a dormir, non? O cal está ben. E se hai familiares, pois ainda podemos aumentar máis a ratio. En todo caso, aproveito tamén para dar as gracias. Isto non é digamos, unha medida cara á galería a toda esta xente, porque son casi todos estudiantes que participaron gratis, fixeron un grandísimo traballo, estamos moi contentos con eles, espero que eles estén contentos e volvan o ano que ven, senón estamos fastidiados. E tamén queremos dar as gracias a unha serie de xente local, digamos, que nos axudou moitísimo, non? Suso Dieste, un deles, por exemplo, que nos axudou toda a intendencia. Entonces, digamos que é un exemplo, o igual que hoxe aquí, non? Que hai moitísima xente do interés que a xente ten pola arqueoloxía, e incluso ese interés non nos leva só a sentarse aquí durante unhas cuantas horas e aguantar a chapa de turno, senón incluso a participar activamente. Entonces, eso realmente nos congratula, non? Porque nos fai sentir que realmente o noso traballo é útil e interesante para alguén, non? Bueno, voulles a falar, como digo hoxe, de dous sitios, en concreto, Chan de Cerqueira e Coto de Espiño. Dereita. Unha das primeiras cousas que quero avisarlles é que, bueno, o que presentamos aquí é un resultado, unha síntesis dos traballos que viñemos desenvolvendo durante a longuísima etapa de 15 días, que foi realmente a campaña que tivemos en xuño do ano pasado, a primeira campaña de excavación, logo dunha de prospección, como veremos. Entonces, claro, este é un traballo que está en progreso, está iniciándose, e todo o que aquí presentemos non vou dicir, pode dar un xiro copernicano, pero, bueno, sí que pode haber modificacións sustanciales, non? Entonces, quero que entendan eso, que o primeiro de todo, que este é un traballo nun estadio embrionario, non? Ben, a excavación de Chan de Cerqueiro a Coto de Espiño se enmarca dentro dun proxecto financiado polo Ministerio de Economía e Competitividade, cuyo IP é aquí Ramón Fábregas, polo tanto hai que aguantar as intros que faga, non hai máis remedio, que teño o seu nome aí, que é a ocupación das zonas altas del noroeste, peninsular ao largo da historia, a Serra do Barbanza. Para que se fagan unha idea, o obxectivo deste proxecto é estudiar as zonas de maior altitude, a Serra do Barbanzo. Se fagan unha idea, nos estamos aquí, literalmente, pois sería desta serie digamos, de achairada, que ocupa a espiña dorsal da Península do Barbanza, digamos, cuya parte superior se desenvolve a partir dos 500 metros de altura, e que tradicionalmente se considerou como unha zona despoboada, é dicir, unha zona, digamos, que as evidencias históricas e arqueolóxicas que había antrópicas que había desa zona se limitaban aos túmulos megalíticos, non? Entón, existiu unha visión pola cal ese era un terreo ermo, no cal fundamentalmente a xente iba a enterrarse, non? Grazas á labor de varias xente, a Víctor Barbeito, outra xente do Centro Arqueolóxico de Barbanza, xa aquí en España, etcétera, que empezaron a levar a cabo unha labor de prospección, e empezaron a surdir unha serie de estructuras
unhas estruturas pétreas das cales non tiñamos aí nin idea da natureza ou a cronoloxía, e este número foi incrementando ata superar o medio cento, e claro, nos levou a preguntarnos que eran estas estruturas e se non habería un fenómeno histórico e arqueolóxico que había pasado totalmente desapercibido para a arqueoloxía ata a actualidade, non? Entonces, algúns de vostedes coñecerán de edicións previas do Barbanza que xa presentamos aquí, xacementos como, por exemplo, de Río Barbanza, non? Que considero que é unha estructura pétrea bastante importante, que ten, digamos, unha serie de ocupacións que cando menos van dende o siglo IX antes de Cristo ata o siglo IX despois de Cristo. Estamos falando, digamos, dunha zona que foi ocupada sistemáticamente do Bronce final ata a Idade Media. Outras estructuras que tamén temos escavado, como o Porto Traveso, tamén dan unhas cronoloxías similares. Entón, estamos falando dunha zona que realmente estivo bastante ocupada ao longo da historia, a contra do que ocorre hoxe en día e a contra do que se pensaba que ocorría. Digamos que no seo destas labores nos encontramos nas estribacións orientais da Serra do Barbanza, nos encontramos cunha área de gran interés, que é do Chan de Cerqueiro e Coto de Espiño. Vemos unha pequena ampliación. Trátase dunha área a moita menor altitude, neste caso quero falarlles, digamos, das circunstancias que levaron á aparición deste xacemento. Como ben dixo Ramón, según para que épocas históricas a evidencia estructural que temos, por exemplo, dos poboados prehistóricos é moi escasa, porque non había estruturas pétreas, eran casi todo, digamos, vivendas feitas en materiais perecedeiros, etc., que apenas deixan evidencias estruturais. Se a isto unimos, calquera que viva en Galicia o sabe, a inmensa, digamos, a desaforada, me atrevería a decir desaforada vegetación que temos en este país, fai que con un pouco de monte baixo sea literalmente imposible encontrar xacementos de segundo que épocas. Entonces, unha serie de eventos desafortunados, polo menos para os agricultores e para a xente, os propietarios digamos, do monte, como pode ser un incendio forestal, fai que moitos destes restos saian á luz. E iso foi exactamente o que pasou en esta zona. Aquí estamos na aldea Moimenta, ao norte de Boiro, e aquí teño unha foto do 2010, previa a un gran incendio, un dos grandes e múltiples incendios forestais que sacuden o Barbanza cada aproximadamente 8 ou 10 anos. E se o comparan ca foto de 2014, se poden facer unha idea do que lle estou falando. Este gran incendio fixo que se perderon unha boa parte da cobertura vegetal e sacou á luz os restos arqueolóxicos que de outra maneira sería prácticamente imposible de ver. En concreto, en esta área de aquí, que ven xusto ao noreste da aldea de Moimenta, nos encontramos cunha serie, como digo, de evidencias que apuntaban a unha existencia de cando menos un xacemento prehistórico. Digamos que esta zona, que se atopa xusto ao norte de Moimenta, puxen aquí este mapa sacado do LIDAR, con curvas de nivel cada 5 metros para que se faga unha pequena idea de como, digamos, da significación topográfica que ten. É unha zona bastante ben delimitada topográficamente, sobre todo pola súa parte leste, sur e oeste. En esta zona concreta de aquí temos, en algúns casos, incluso paredes prácticamente verticais de 10 ou 15 metros. Trátase, como lles digo, unha zona ben delimitada topográficamente. Está dividida en dúas áreas principais, que é este pequeno rechán de aquí, que ven, que ten aproximadamente unhas 2 hectáreas, coñecido como Chan do Cerqueiro. É unha zona máis alta, que é Coto de Espiño, que é conformado por unha gran serie de batolitos graníticos. Estas dúas áreas están separadas entre sí por un escalón intermedio, que ven aquí. Aquí lles pusei unha imaxe en 3D
para que se fan un pouco máis de idea. Está un pouco exagerada topográficamente, pero, bueno, así se pode facer a idea, non? Do primeiro escalón, que é Chan do Cerqueiro, un escalón intermedio, e o escalón máis alto de Coto do Espiño, que, a súa vez, fan, como lles falaba, lles falaba dunhas paredes casi verticais en algúns casos, non? Que dan acceso a esta gran ruta, esta gran vía de tránsito, esta portela, non? Pola cal pasose a carretera que une Noia con Boiro, non? Entonces, se trata unha zona, ademais, que, como veremos, moi importante para o control do tránsito, entre o norte e o sur da Serra do Barbanza, bueno, da Península do Barbanza, perdón. Como lles decía, houve unha serie de digamos, unha serie de catastróficas desdichas, poderíamos decir, non? Que levaron a documentación destes xacementos, non? En concreto, ao longo de 2014 e 2015, tras o incendio, na zona de Chan do Cerqueiro, se produce unha intensísima actividade de limpeza do monte, non? Para quitar a madeira queimada. Ao longo desas actividades se abriron unha multitude de pistas. Non sei se poden velo aquí, esta é unha fotografía aérea que fixemos con dron, con Luís Freire, un dos compañeros que está abaixo, que ten un dos stands abaixo, esta fotografía de alta resolución, onde poden ver ustedes unha multitude de camiños, casi un dédalo de camiños, abertos pola maquinaria agrícola a hora de limpar o rechán, non? Este proceso digamos, é casi unha ironía, non? Porque destruiu unha parte importante do xacemento, destruiu, non? Pero ao mesmo tempo fixo posible a súa descoberta, porque digamos que nos propios camiños empezou a aparecer unha cantidade inxente de material arqueolóxico, como poden ver aí, todos esos puntos, non? Tratábase un material, cerámicas, industria lítica, é dicir, ferramentas feitas en pedra, que apuntaban hacia un posible xacemento prehistórico, un xacemento calcolítico. Entonces, claro, ante a intensidade de material que aparecía, pois nos valoramos a posibilidade de intervir aí, non? Como suele ser lóxico en estes casos, o que se fixo, unha vez documentada esta área de interés, foi prospectar nas inmediacións para ver se había outras posibles áreas arqueolóxicas tamén interesantes, non potencialmente interesantes. E, como lles digo, na parte alta nos encontramos cunha zona, digamos, perfectamente ben definida topográficamente, que ven casi, se me permite, casi como unha pequena península, é delimitada por grandes farallóns graníticos, como lles digo, en algúns casos conformando paredes verticais. Aquí, por exemplo, temos unha caída casi de 10 metros vertical. Como poden ver que está ben delimitado, salvo no seu flanco sur, que é un dos máis accesibles. E xusto neste punto nos encontramos co que parecía ser os restos dunha estructura defensiva ou delimitadora, un talud, que está limitado aquí por estas dúas frechas que poden ver, conformado a base de terra, dunha acumulación de terra e pedras, que apuntaban, como lles digo, a unha posible, quizás un posible talud ou un aterrazado. Así mesmo, na Acrópolis, por chamarlle así, na parte alta, no escaso do terreno que deixaban os afloramentos graníticos, nos encontramos co que parecían ser os restos dun derrumbe dunha estructura circular de en torno a uns 3 metros de diámetro. O feito de que a maquinaria agrícola non afectou, non estuvo nesta zona, a actividade agrícola non afectou esta zona, facía que non tuveramos nin un solo resto material, nin un solo fragmento de cerámica, líticos, que nos permitiran, ao menos, saber que era o que tiñamos aquí. Non sabíamos exactamente de que se trataba. Os veciños da zona tampouco non tiñan en absoluto coñecemento da existencia de xacementos arqueolóxicos en esta zona. Entonces nos encontrábamos con unha serie de interrogantes, non? De que se trataba esta estrutura, unha estrutura antiga, podía ser unha estrutura prehistórica da mesma época que a ocupación que tiñamos abaixo,
quizás unha estructura medieval, porque hai unhas estructuras similares en outras alturas de montes cercanos, non o sabíamos. Entonces, tanto arriba, tanto aquí en Coto Espiño como en Chan de Cerqueiro, surdía unha serie de interrogantes que nos levaron, pois, efectivamente, a planear unha serie de digamos, de campañas de intervención, das cales, como lle digo, hasta ahora só fixemos a primeira, foron 15 días durante o mes de xuño, nas cales intentamos darlle unha primeira resposta a estas interrogantes. Para elo planteamos unha serie de sondaxes numeradas de norte a sur, como poden ver as dúas primeiras, a máis grande delas S1, a sondaxe 1 de 5 por 5 metros, e tiñan o obxectivo de responder a unha serie de incógnitas. No caso de S1 era intentar saber de que se trataba esa estructura circular, que vimos o derrumbe desa posible estructura circular que nos atopamos na limpeza de superficie. En S2, que ven un pouco máis ao sur, pretendíamos determinar a extensión e, sobre todo, a natureza dese posible talud defensivo ou delimitador. Xa logo, na parte baixa, en Chan do Cerqueiro, situamos as sondaxes en 3 puntos nos que a prospección superficial había dado unha maior intensidade de achádegos, non? E máis en aquelas zonas onde, unha das poucas zonas que non estaban moi afectadas polos camiños, pola maraña de camiños que se habían aberto para a limpeza, non? A idea en Chan de Cerqueiro era confirmar, por un lado, a cronoloxía prehistórica que parecía apuntar o material que saía en superficie, e tamén intentar identificar a natureza deses xacementos, se era un xacemento doméstico ou de outras características, non? Voulles presentar, como digo, isto vai a ser unha presentación meramente descriptiva, porque realmente de momento ainda non temos moitos resultados, moitos análisis feitos, entonces vamos a enseñar un pouco simplemente o que fixemos, o que aparecido. Aquí o que poden ver é unha imaxe xeral de Chan de Cerqueiro. Como poden ver, é unha zona bastante chaira, é unha zona máis que ten un enorme dominio visual, como poden ver. Se dan conta, por exemplo, por aquí está Neixón, e aquí está o viaducto tan coñecido últimamente gracias á prensa de sucesos, non? É unha zona que domina máis un val de gran riqueza, un val de gran riqueza agrícola, tamén de certa riqueza metalúrxica, non? Porque temos o wolframio, pero tamén unha parte importante de casiterita, e tamén unha zona de importancia en canto ao tránsito hacia o interior de Galicia, non? Por exemplo, das ramificacións do Camiño de Santiago pasa por aí abaixo, transcurre nesta dirección, non? Entón, é unha zona, digamos, que ten un gran dominio visual do entorno, non? Aquí, como lles digo, fixemos un total de 3 sondaxes. Voulles presentar, en principio, dúas delas, non? Así as que presentaron unhas evidencias máis destacables. Esta que ven aquí é S4. Unha das primeiras cousas que nos chamou a atención foi a escasa potencia do xacemento, polo menos en parte do rechán. A potencia, os arqueólogos echamos a potencia dunha sondaxe ou unha cata, a profundidade a que temos que excavar antes de esgotar os niveis fértiles arqueolóxicamente, ou antes de chegar ao estrato, non? Os estratos naturais. En este caso, como poden ver, este parte do estrato natural, en algúns casos tiñamos unha potencia de menos 20 centímetros, o cal é realmente moi pequena, non? En esta sondaxe que ven de 4x4, unha das cousas que máis nos chamou a atención foi a existencia dun pequeno desmonte na parte occidental da cata, que poden ver aquí, que está, como sempre, lei de Murphy, o collemos solo pola mitad, o que obligará que o ano que ven teñamos que volver a abrir a cata e excavar o outro anaco, non? Como lles digo, un pequeno desmonte que estaba coberto por unha capa por un nivel moi plástico e endurecido de color amarillento e negruzco, como poden ver aquí. Aquí está un pouco delimitado, restos de carbón. Na superficie deste nivel apareceron, entre outras moitas cousas, isto que ven aquí,
que é un fragmento de muiño navicular fracturado, pero a nada, como poden ver, a nada da superficie. Pois apareceron non só este fragmento de muiño, senón varios moventes, é dicir, digamos, como as mans dos metates, é dicir, a parte móvil do muiño de vaivén, non? O que nos ten levado a mente, bueno, unha cantidade importante de cerámica e de industria lítica, ferramentas en pedra, que nos levaron a interpretar isto como un posible suelo de ocupación, quizás parte dunha cabana prehistórica. De momento ainda non temos datacións radiocarbónicas, entre outras porque non nos inspiraba suficiente confianza sacar unha mostra daqui, dado a escasa profundidade da estructura, que non nos aseguraba que poidera haber certas remocións que poideran invalidar a datación. Pero, bueno, o tanto material que aparece, tanto lítico como cerámico, é bastante coherente cos materiais que aparecían en superficie, material calcolítico, como veremos máis adiante algún exemplo. Xunto con S4, outra das catas máis importantes é esta de S3. En S3, tamén de 4x4, está parcialmente afectada por, como ven aquí, por un tocón dun árbore. Nesta cata non puidemos esgotala este ano por unha sencilla razón. É a increíble densidade de material que apareciu. O sea, increíble densidade de material. Aquí teñen, por exemplo, o resultado da estación total. Temos en torno aos 1.200 registros, 1.200 registros, incluindo cerámica decorada, puntas de flecha, como veremos, incluso esquirlas minúsculas e milimétricas, que nos fixo ter que ir moi despacio e ter que cribar os sedimentos. En canto ao material de chan de Cerqueiro. Bueno, o material de chan de Cerqueiro que nos apareceu, como en casi todos os xacementos arqueolóxicos destas cronoloxías, fundamentalmente cerámica. Restos de olas, restos de vasos, tanto de almacenaxe como digamos, como máis pequenos, e lisos, e tamén decorados. Unha gran cantidade de cerámica decorada, non? Cas típicas técnicas desta época, incisións, acanaladuras, impresións, etc. E tamén cuns motivos moi fáciles de identificar, non? Desta época, por exemplo, os triángulos recheos de puntos, zigzags, espigas, etc. Todo está, sin querer cansalos tampouco con este tipo de digamos, de disquisición, se trátase todo isto dun material ben recoñecible dentro da arqueoloxía galega, que é a conocida como cerámica inciso metopada ou cerámica peña, coñecida polo nombre do xacemento epónimo de Portugal. Trátase dunha, como Ramón dixo, trátase unha cerámica que se vincula aquí en Galiza non sei chamarlle horizonte, porque sona moi decimonónico, pero, bueno, cunha época, cun momento da prehistoria coñecido como o calcolítico precampaniforme, que iría, grosso modo, entre o 2700 a.C. ata o 2200 a.C. Estamos falando un momento, como o Ramón dixo, un momento de cambios importantes, porque é un momento xusto despois de que se cerren os grandes dólmenes de corredor, como Axeitos, ou algúns dos que temos na serra. Se trata un momento onde o fenómeno doméstico empeza a gañar entidade arqueolóxica, empezan a ser máis visible, empezan a ser uns xacementos de maior extensión, uns xacementos cunhas maiores evidencias estructurales, e incluso nos cales se pode empezar a intuir unha certa especialización do espacio interno, con áreas dedicadas á volturación, áreas dedicadas á talla, como veremos, etc. Claro, estamos falando dun momento no cal se produce unha intensificación, por decirlo así, do sedentarismo, do modo de vida sedentario. Existe a confusión entre a xente, entre os non arqueólogos, pensando que
no Paleolítico, é solo no Paleolítico cando as comunidades de cazadores-recolectores se están movendo e de repente chega o Neolítico, se farán productores e se quedan quietos en un sitio, cando eso non é así. Dende que se adopta a economía productora, ainda siguen as comunidades humanas ainda siguen movéndose, digamos, estacionalmente, en 6 meses, un pouco máis de tempo, quizás estánse movendo entre distintos puntos do territorio, da paisaxe. Entonces, neste momento estamos vendo por primeira vez, dende a adopción da economía produtora, un incremento da sedentarización. Este é o momento, a cerámica peña, digamos, é casi un fósil director, por decirlo así, casi un fósil director deste momento. Aquí poden ver outros exemplos de desacementos arqueolóxicos, onde tamén moi probablemente coetáneos ou prácticamente coetáneos a Chan do Cerqueiro, como o Lavapés, que é un xacemento digamos referente, ou Mesa de Montes, que é un xacemento tamén bastante coñecido, aínda que non tan ben publicado, habría que decir. É un chiste personal, dado que o que o publicou está aquí sentado, o sea que é máis por aí hai algún tamén entre o público. En todo caso, estamos falando dun momento, como ben dixo Ramón, donde este incremento da sedentarización leva, non sei se en paralelo, posiblemente a un incremento quizás da territorialidade. Digamos que sería o inicio das famosas loitas polos marcos. Pois se tuveramos que buscar quizás un momento de intensificación da loita polos marcos en Galicia, quizás teríamos que buscarlo nesta época. A xente se queda máis tempo en un sitio e non empezan a ver este tipo de, digamos, de riferrafes cos veciños, non poderíamos decirlo así dun xeito coloquial. E se ten falado tamén da intensificación, como dixo Ramón, da intensificación da violencia. Por que digo isto, e por que traio isto a colación aquí? Porque se hai algo polo cal excepcional Chan do Cerqueiro é polas puntas de flecha. Aquí teñen algúns exemplos das puntas de flecha que nos están aparecendo. Son unhas puntas de flecha que os arqueólogos coñecemos como de base cóncava, non fai falta que explique a razón realmente pola cal le chamamos así, e que son tamén perfectamente coherentes co momento no que estamos falando. Teñen unha tipoloxía moi característica deste momento, do calcolítico precampaniforme, non? Son totalmente diferentes, por exemplo, as puntas de flecha que nos aparecen nos túmulos, que son de base triangular. E estas puntas de flecha que temos aquí, o curioso é que están fabricadas tanto en material local como cuarzo e pizarra, como tamén un material que podemos atopar a nivel regional, por exemplo, no complexo de órdenes, como son os jaspes, e despois outro material que é totalmente a priori exóxeno, foráneo, como pode ser o sílex, este material blancuzco que ven aquí e aquí. Para que se fagan unha idea do excepcional que é Chan do Cerqueiro, aquí lles puños en un gráfico donde poden ver os xacementos con máis puntas de flecha en Galicia. En gris poden ver os que son túmulos, contextos funerarios, e en laranxa os domésticos. Así como temos túmulos onde realmente a xente se enterraba, debía ser que non debían estar moi convencidos de como iba a ser o outro mundo, que iban bastante ben pertrechados, non sei se tiñan medo a ter que andar a guerras ali. En todo caso, como poden ver, por exemplo, no túmulo dos Consellos, en 33, Dombate 23, etc. Pero se fixan nos xacementos publicados que temos domésticos, estas mesmas cronoloxías, o número de puntas de flecha que se recuperaron son 5 ou 6. De momento, levamos con algo un pouco máis de 30 metros cuadrados excavados, as 2 hectáreas, levamos 20 puntas de flecha excavadas e recuperadas. E aquí non conto parte das performas, porque esa é outra das excepcionalidades de Chan do Cerqueiro. Por primeira vez, temos detectado non só as puntas de flecha, senón que sabemos a ciencia certa que en Chan do Cerqueiro fabricaron puntas de flecha. Por qué? Porque temos todo o proceso, o que os arqueólogos chamamos a cadena operativa da punta de flecha, é dicir, todo o proceso, dende as fases máis iniciais de configuración ata xa prácticamente as acabadas.
E alguén podría dicir, bueno, igual as traían de outro sitio así en preforma e as acababan ali. Sí, pero incluso recuperamos as esquirlas de retoque, como poden ver estas pequenas extraccións que vemos aquí de configuración das puntas de flecha, pois tamén non las encontramos. Estamos falando destas lasquiñas que non son inferiores sempre a 1 centímetro, vale? Por iso lles falaba tamén da dificultade da lentitude que temos que excavar, non? Entonces, sabemos por primeira vez, eu podo dicir, eu fixen a miña tese de doutoramento precisamente sobre puntas de flecha, entre outros materiais, é a primeira vez, polo menos entre os xacementos coñecidos e medianamente ben publicados, nos que se atopa unha evidencia tan clara de fabricación de puntas de flecha. Pero non só eso, senón que nos atopamos, por exemplo, isto que ven aquí, que é ocre, óxido de ferro, algún deles absolutamente pulidos e con señais de fricción. É certo que poden haber sido empregadas para moitas cousas, non? Poden ser haber empregado como colorante para o tratamento de pel, pero unha das cousas para as que tamén se empregou foi como aglutinante para os pegamentos, para os adhesivos das puntas de flecha. Son puntas de flecha que eu fixen para a miña tese de doutoramento. En este caso, o adhesivo está feito con cola de coello, é dicir, con unha cola creada naturalmente con vísceras e osos de coello, deixándose hasta prácticamente queda solo colágeno, e, como aglutinante, como un elemento que axude a darlle máis consistencia á mezcla, se utiliza ocre, óxido de ferro, creando que os americanos chaman mastic, non? Entonces, creemos que quizás unha das razóns das que nos aparezcan, porque nos están aparecendo unha gran cantidade de ocre no xacemento, tiña que ver tamén con este proceso de fabricación de puntas de flecha, non? Realmente non sabemos se esta gran concentración de puntas de flecha se debe a que realmente os collemos nun momento onde estaban preparándose, estaban nunha época de inestabilidade, quizás de enfrontamento con grupos rivais, ou simplemente a explicación é máis prosaica, pois simplemente as fabricaran para poder intercambialas con outros grupos a cambio de outras cousas. Estamos nun momento onde hai un incremento da desigualdade social, as protoélites que están surdindo necesitan elementos identitarios que lles permitan diferenciarse do resto da población, non? Iso implica tamén elementos suntuarios que moitas veces veñen de sitios lonxanos, non? É posible, que para poder ter acceso a estas redes de intercambio, as puntas de flecha sean un bo elemento, non? Para intercambiar. Temos materiais en Chan do Cerqueiro, a falta das analíticas de composición, algún material que pode ver de tan lonxe como Zamora, por exemplo, vale? Entonces, quizás a explicación das puntas de flecha non haya que buscala necesariamente nun conflito armado, senón que poida ser, realmente, porque aí había uns artesanos que se dedicaban, non artesanos, pero, unha certa especialización en facer puntas de flecha para intercambiar cos veciños, non? En canto a coto de espiño, que o xacemento a parte alta, aquí poden ver unha fotografía sacada co dron, ten un pouco de formación do ollo de peixe, pero, ainda así poden facer unha idea do que lles falaba antes. É unha zona moi ben definida topográficamente, aquí está unha das paredes verticales das que lle falaba, e aquí temos os restos da estructura, do derrumbe da estructura esta circular que nos atopamos, e aquí parte do talud, vale? Entonces, para que se fagan unha idea, a idea era, en primeiro lugar, excavar, os límites do talud para determinar a súa natureza, e despois tamén excavar esta área de aquí para saber se isto era un derrumbe dunha estructura ou non. En canto á primeira das ondas, S2, non? En S2, aquí está unha fotografía durante o proceso de excavación, e o que nos encontramos, como poden ver aquí, é os restos de un muro. Os restos dun muro, incluso ten unha cara externa ben delimitada, e do que se trata, ni máis ni menos, efectivamente, de un talud delimitador, pero dun talud que, a súa vez, parece que está conformando un pequeno aterrazado, que
quizáis para gañar un área útil, non? Porque esta zona, como lles digo, é un pedregal, entonces o feito de meter un pequeno aterrazado lles permitiría, quizás ter animais ou incluso ter unha minúscula horta aí, non? Entonces o que parece indicarnos, o que as excavacións que temos feito ata de agora nesta zona é que efectivamente se trata un talud clarísimamente antrópico, delimitador defensivo posiblemente, pero aparte tamén para gañar espazo útil no alto de Chan do Cerqueira, non? Perdón, de Coto Espiño. En canto a estructura, o derrumbe da estructura, desa suposta estructura circular. Bueno, pois, cando empezamos a excavar, empezamos a sacar o derrumbe, nos encontramos que non era un derrumbe dunha estructura circular, senón dúas. Como poden ver, non fai falta que lle diga calquera que teña estado nun castro, se fai unha idea bastante clara do que temos diante, non? Son dúas vivendas circulares, poden ver aquí. Unha delas incluso conserva restos de un fogar que acabaremos de excavar este ano, se Dios quere. Teñen en torno a uns 50 centímetros de grosor os muros, e incluso teñen restos de enlucido na súa parte superior. Aquí teñen unha vista aérea, e o que se conforma aquí é unha estructura, unha vivenda máis pequena, probablemente de planta circular en torno a uns 3 metros, e esta segunda estructura, moito máis grande, é de planta oblonga, que iría máis ou menos en esta dirección, e creemos que debido ao seu maior tamaño poidera ser quizás de labores de almacenaxe, pero non sabemos hasta que as cabemos, claro. Entonces, que é o que temos aquí? Pois, non sei se denominalo como un castro atípico, porque realmente non un castro en canto que teña un talud que rodee o xacemento nos seus 360 grados, senón que é casi como un enclave, non? Un sitio no cal aproveitan unha natureza defensiva, digamos, que se atende por si o xacemento, que se atende por si a zona na que se atopa o xacemento, simplemente ese carácter defensivo pois o incrementan cun talud na súa parte máis vulnerable, non? Posiblemente este vinculado ao dominio, como víamos ao principio, desa ruta de tránsito, desa valgada, desa portela, que é un punto importante de tránsito entre o norte e o sur da Península Barbanza, non? Aunque parece que é increíble, non? Que a estas alturas ainda nos estemos encontrando con castros, porque claro, a idea que se ten é que un castro é un elemento tan masivo que xa non queda ningún por coñecer, pero non só quedan sin coñecer, senón que os veciños que levaban vindo 60, 50, 60, 70 anos na aldea, cando viñeron e viron aquilo, non daban crédito aos seus ollos a hora de decir, é imposible que isto este aquí, pero bueno, efectivamente, así é. Sí. En canto á última cronoloxía, novamente ainda estamos sin datacións radiocarbónicas, pero gracias aos materiais, e aquí gracias ao consello que nos dou entre outros Alba Rodríguez, nos permitiu identificar un pouco parte do material, non? Como poden ver aquí, deste material decorado, non? Con estas S concatenadas, que se trataría fundamentalmente unha vasixa cerámica tipo CIES, non? Que a mí me perdonarán, como prehistoriador me colle bastante alleo, bueno, se trataría dunha cerámica probablemente que tería o seu desenvolvemento en torno ao siglo IV ou siglo II antes de Cristo aproximadamente, non? E, por exemplo, para que se fan a idea, está presente, por exemplo, nos castros de Neixón, non? Ten unha distribución sobre todo polas rías baixas, non? Creo, se é incorrecto, despois me pegarán, en todo caso. Entonces estaríamos falando de un castro que tería, cando menos, unha das súas ocupacións en torno a eso, posiblemente siglo III, siglo II antes de Cristo. De momento non podemos incidir máis nesa cronoloxía. Entonces, como lles digo, cal sería a cronoloxía básica, así grosso modo, que temos de momento para estes dous xacementos? Pois teríamos Chan do Cerqueiro, sería un xacemento calcolítico precampaniforme en torno a mediados do terceiro milenio, 2700, 2600, 2500, 2400. Ese rango
E, por outro lado, Coto do Espiño, que se movería, pois eso, estaríamos falando dos siglos 3, 2, 3 antes de Cristo, non? Claro, ustedes poden ver aquí digamos, as coordenadas temporais nas que nos movemos. Se fagan unha idea, existe tanta distancia cronolóxica entre estas dúas ocupacións como entre Coto do Espiño e nós, non? Entonces, claro, están falando de unha área que estuvo ocupada durante moitísimo, que estuvo ocupada en reiteradas ocasións durante un longo período de tempo, non? E xa para rematar, unha cousa que foi moi importante para nós foi non só excavar, senón tamén divulgar o que excavamos, sobre todo entre os veciños, porque, como digo, o xacemento era absolutamente descoñecido para os veciños, non? Tuvemos, a verdad, que nos sorprendiu porque tuvemos unha gran resposta pola súa parte. Así, por exemplo, tuvemos unha visita guiada en Suño na cal tuvemos cerca das 100 personas, cal foi un auténtico éxito, non? Entonces están realmente moi interesados por seu patrimonio, cal nos congratula, a verdade, moito. E así nós tamén lles quixemos devolver un pouco ese interese, e eles foron realmente os primeiros en coñecer os resultados da intervención, non? Xa en novembro, é dicir, apenas 3-4 meses despois da intervención, xa lles fixemos unha pequena introducción para que puderan saber que era o que tiñan na súa parroquia, non? Porque creemos que é un elemento fundamental dala a coñecer tamén ao ámbito local, non? Isto un pouco, nada, darlle simplemente as gracias, como sempre, a tanto aos veciños de Moimenta polas súas facilidades, como a todos os voluntarios e a toda a xente que nos axudou, porque, como todos sabemos, a arqueoloxía é unha labor colectiva e sin eles sería imposible. Moitas grazas a todos pola súa atención.